Representantes dos traballadores de ENCE manterán unha reunión o vindeiro martes coa subdelegada do Goberno en Pontevedra. Reclaman a convocatoria da mesa de diálogo na que senten todas as partes para abordar o futuro da pasteira. Emplazounos ao martes para manter unha reunión e xa convocar, poñer unha data desa mesa e activar xa os mecanismos todos necesarios e precisos para que se poña en funcionamento. Que é o que queremos? Queremos que nos garanticen que vamos a continuar traballando. Non nos vale un peche. Decenas de traballadores concentráronse esta mañá ás portas da subdelegación. Reclamaban entrar para manter un encontro con Larriba, que, segundo informaron axentes da Policía Nacional, non estaba no edificio. Tamén se viviron momentos de tensión cando só se permitiu o acceso a 2 representantes. Finalmente, puideron entrar 3, de CIGA, UGT e Comisións Obreiras. Nós queremos garantías e futuro, e queremos que se convoque esa mesa inmediatamente. E nesa mesa que se expoña todo o que se teña que expoñer, por todas as partes. A responsabilidade é dos políticos e da empresa que nos meteron nesto. Nós somos traballadores. Alertan da delicada situación na que se atopa a factoría de ENCE en Lourizán despois de que a Audiencia Nacional anulara a prórroga concedida do 2073. Preocupan ademais os rumores que apuntan aos plans da pasteira de apostar pola fábrica que teñen en Navia. Van botar os de Navia para meternos a nós ali. Amplían. Bueno, se amplían, canto amplían? Cantos postos? Non nos levan a nada. Nós non queremos que isto marche nin para Portugal, nin para Brasil, nin para as Pontes. Ou eu non sei para onde ten que marchar. Eu non vou poñer o sitio. Eu o que quero é traballar. E somos a xente toda de Pontevedra e queremos que isto quede en Pontevedra, evidentemente. Tampouco lles convence fiar todo o seu futuro ao recurso que se presentará ante o Tribunal Supremo. De momento, dende a empresa solo se ceñiron a vía xudicial. E non podemos fiar toda esa vía. Non podemos. O luns tamén está previsto que celebren unha asamblea con todo o persoal da fábrica. Ali comunicaránlles toda a información que lles faciliten a dirección de ENCE e os abogados do comité.